Bueno, un pouco como vos comentaba anteriormente, íbamos facer un cambio no programa previsto e agora vai a ser Suso Lobato que vai a presentar esta proxección de imaxes. Tras esa proxección faremos un pequeno descanso e logo xa remataremos ca mesa de tenda. Así que moitas gracias. Boa tarde, señora presidenta, conselleira, director do museo, a viúva de Paco Pestana, amigos e amigas. O amigo e admirado Paco Pestana, ademais de grande artista e creador de esculturas e pinturas, era en si mesmo coa súa actitude vital un home que tiña unha vivencia moi singular. Lesionario no Sáhara, taberneiro, hippie nas comunas de Negueira de Muniz, mineiro en Asturias, articulista, poeta, pintor, escultor, veciño no barrio da Milagrosa. No Domingo das Mozas do San Froilán tiñamos unha cita todos os anos. O 2021 chameino extrañado de non velo pola Praza do Campo. Díxome que estaba en Castroverde recollendo mazás. O día seguinte nos deixou como un raio. Ese raio chegounos ao corazón. Penso, e así o dixen en vida, que non tivo o reconocemento que merecía no panorama artístico galego. Nunca é tarde para homenaxear, e así o facemos 8 fotógrafos. Pestana era moi querido polos fotógrafos. Súa actitude vital era fonte de inspiración para os que nos expresamos con imaxes. Así hoxe, imos facer unha proxección de retratos feitos ao grande artista, nos que, desde distintas sensibilidades e olladas, imos compoñer, modestamente, o seu retrato a 8 manos. Agradezco a colaboración dos fotógrafos Xosé Reigosa, Xosé Marra, Xosé Manuel Otero, Luis Engroba, Pedro Agrelo, Pepe Álvez, Carlos Valcárcel, na súa neta, obviamente, e en especial a Eduardo Ochoa, para poder facer este homenaxe visual ao grande Paco Pestana. Imos ver fotos de Xosé Marra, nos ha dicho un fotosarronista con unha similar trayectoria en Lugo. Son imaxes feitas no seu estudo, no seu taller, de pregoeiro, en festas. Aquí con Álvaro de la Vega. Branca Rodríguez Pazos, Pazos no Incio. O ruralismo que nos falaba Bonet, sempre presente. Carlos Valcárcel, o gran fotógrafo histórico de Lugo. Son as fotos que atopou a súa neta. Pensamos que hai máis, pero parece que non houve tempo a topar as fotos feitas por Carlos Valcárcel, toparemos, supongo. Eduardo Ochoa,
Isto é unha performance, por chamar de alguma maneira, que fixo nun antroido comenzo dos anos 90 en diante da Catedral de Lugo, según comentaba Eduardo, quería entrar tamén na Catedral, Eduardo Gómez tímido e tranquilo, e non pudo ser. Non por estar, sino por Eduardo. Fotoperiodista Pepe Álvarez, que tantos anos fotografiou no Progreso de Lugo. Aquí, la que presente. Xosé Reigosa, un dos máis magníficos retratos de, para o meu gusto, de Paco Pestana. Luis Engrova, a mostra na capela dependente da Deputación. O muller de Luis Engrova, que non toma as fotografías, co exemplar de Presente en Armas, con el Bonet. As súas armas de traballo. Boxeador. José Manuel Otero, Pedro Agrelo, fotosurrealista, separar en bicicleta. Este é un homenaxe que facía mención Bonet no Museo de Larín. Aquí está con Antón Amazares, con mascarilla, con presidente da Fundación, con presidente do Parlamento, co alcalde de Larín, con Rafa Cuíña, con presidente da Fundación Laxeiro. E non identifico ninguén máis. Moi ben acompañado, o amigo Paco. A exposición era Os cabezudos de Laxeiro, de Laxeiro a familia Romeá. Fotografías miñas. Isto foi un encontro de escultores a finales dos 80, organizado por a Universidade de Pelayo. Aí está Ignacio Basallo nos brazos de Paco, Silveiro Rivas, Basallo, máis, por aí. Algún máis. Borrajo. A memoria vai fallando. A página do meu libro de Galeonas Caleira, con textos de Siro, un retrato de Paco diante do seu estudo, na zona da taller, na zona de Rosa. Sobre esta foto xa falou Bonet, abondosamente. Bueno, a modo de cotilleo, vou dicir que esta foto está feita no Concello de Lugo. No salón de pleno, non sei se este é o trono do alcalde, bueno, da alcaldesa en este caso, daquela era alcalde. No pregón das festas de Canido en Ferrol, aquí posando el, máis Antón Reixa, presente con este retrato de... Ah, preguntábame, estes son os retratos que facía eu inspirándome nas obras de Velázquez,
distintos creadores galegos caracterizados cada un pues, no, pues, en alguna das obras máis importantes de Velázquez, en este caso Inocencio X, que a mí me apasiona este retrato. Hubo tamén a rendición de Breda, un dos protagonistas era precisamente o noso presidente Quintana Martelo. Aquí está Paco rodeado de Menchú Lama, Antón Patiño, Rosario Sarmiento. Aquí Paco, co que era en aquel momento alcalde de Ferrol, con Mari Caramés, con Eduardo Hermida, con Menchú tamén, con Antón. Con Menchú e Antón Patiño tamén en Ferrol. Este gorro, o truxeño de Kosovo, e fixéramos un intercambio por un collage precioso, por certo, de Pedro Moreno, que me compré por el gorro. Sabes, desde dos gustos de Paco por os gorros, este te fascinou, ¿no? un gorro kosovaco. Na exposición da vaca na Casa da Parra, unha colectiva que tiñamos da vaca. Este no Incio, no Valdo Mao. A súa comunión ca natureza. Na súa terra de Castro Verde, coas pacas, para o brando, que son auténticas instalacións, son auténticas land art, podemos decir. Aquí está a plantación de patacas. Bonet, Juan Manuel Bonet nos enseñaba cando se inaugurou, as patacas ainda non estaban crecidas, estaba a semente. Aquí sabemos que as patacas estaban desenroladas. Realmente foi unha instalación no mínimo espectacular. Aquí están as patacas que cultivou en primer plano e de fondo unhas fotos panorámicas con a composición de plantacións de patacas. No seu estudo, con Paco Leiro e Rosario Sarmiento, na inauguración, creo que foi en San Xenxo, un boceto da escultura de Paco que botaba Paco Leiro en unha actitud moi propia. A bici por a zona dos Viños de Lugo. Na inauguración da exposición Contra Vento e Marea, coa Concellería de Cultura en aquel momento, que nos acompaña hoxe aquí. Por certo, xa li lembreille de que Paco debía de dar o pregón dunhas festas de San Froilán en Lugo, e parece ser que non tuve moito éxito. Volvo a soltar o asunto. A portada do catálogo de Contra Vento e Marea, a exposición colectiva de Manuel Patiña, Oro Claro, Xenio Rivas e Paco Pestana. Con a Cisclo, na exposición de Contravento Marea, no museo de que nos acompaña, a Cisclo Manzano, na exposición de Contravento Marea en Ourense, o retrato tamén na exposición de Contravento Marea en Ourense, primeiros planos de Paco. Bueno, esta foto xa vexe, realmente eu non sabía o que iba a proyectar Juan Manuel Moret. Isto o remate da nosa proxección coa fotografía de Paco e Juan Manuel e Santiago Catalán con Rosario tamén. Perdón. Joaquín García, solo. Bueno, y con este un biscoito, hasta mañana.